Detrás de todo isto se esconde que estamos ante a posibilidade de perdas de 5.000 postos de traballo en Galicia que directa e indirectamente dependen desta produción de polos. Por lo tanto, nós o que queremos aquí é unha vez máis denunciar a situación da distribución e moi concretamente hoxe aquí en Lidl a vida conta que é a única que se resiste a producir unha suba que nos está fastidiando os produtores de Galicia en beneficio dos produtores de Alemania. Non é de recibo, non é normal que ese polo se venda en Alemania a 3,15 e aquí a 2,09. Non é normal que os costes de produción en España estén a 1,98 €, datos do propio Ministerio de Agricultura, e que os costes de produción en Alemania, datos tamén do Ministerio de Agricultura alemán, estén a 1,64. É dicir, que por encima de ter un menor coste de produción os alemáns, teñan o precio máis caro que temos nós. Creo que unha vez máis a hipocresía de Lidl está levando ao fundimento do sector avícola en Galicia, que cabe recordar que representa o 13% da produción final agraria deste país, que despois do leite é o sector máis importante en facturación. Factura o ano máis de 250 millóns de euros. Por lo tanto, simplemente o que queremos é denunciar, queremos, igual que o fixemos con outras distribuidoras, que se prestaron a ter unha reunión con nós para chegar a un acordo de suba de precios, queremos que Lidl non se resista, que dialogue cos produtores, e senón, isto que os empezamos aquí, con unha pequena concentración para denunciar, farémolo en forma de scratch en todos os establecimientos de Lidl de Galicia. Empezaron esta demanda a directivos de Lidl. Directivos de Lidl se mandou unha carta, igual que se mandou a toda a distribución, a través das súas asociacións, e tan solo tuvemos resposta dunhas cuantas distribuidoras, que son as que pertinentemente subiron os precios, a excepción de Lidl, que todavía a través da súa asociación non tuvemos resposta ninguna. A que precio deberían poñer o polo para que, digamos, se garantiza ese mínimo umbral de rentabilidade? Mire, no mes de decembro, que non é un mes precisamente o mellor mes de ventas para polos, estaba o polo a 3,40 €. Por lo tanto, o precio do polo ten que estar sempre por encima dos costes de produción. É dicir, cando falamos dos costes de produción e dicíamos que valía producir un polo 1,98 €, posto no terminal 1,98, e se a industria o vende 1,99, é porque non nos está comprando a 1,47. De feito, non lo está comprando a 1,47. Nós estamos perdendo. Por lo tanto, se o coste de produción é 1,98 €, e como non lo compran a nós, ou lo tomas ou lo dejas, por lo tanto, hai que venderlo. Non olvidemos que o 62% da comercialización de polos se fai a través das grandes distribucións. Estamos perdendo 51 céntimos de euro en kilo, isto de do mes de xaneiro, que é o que provocou e está provocando que levamos acumulado unhas pérdidas por encima dos 34,5 millones de euros. A Xunta podería facer algo a este respecto? Teñen ser dirixido a eles para ver se... Nós temonos dirixido a Xunta en dous escritos, un deles o 4 de abril, a Conselleira de Medio Rural, e outra o día 25 de abril, coincidindo ca Revolución dos Cabelos. Tamén a Conselleira, e todavía o que tuvemos foi a calada por resposta, como non podíamos esperar de outra maneira por parte desta Conselleira en todo aquilo que afecta ao sector primario, concretamente ao sector agrario e ao sector gandeiro.